Os nacionalistas da Pobra levarán a pleno unha moción sobre a necesidade de mellorar a accesibilidade en varias vías e edificios públicos do municipio. Nas vías públicas destaca sobre todo o mal estado das beirarrúas, con moitísimos atrancos, desde contedores de lixo, ou farois, ou escalóns, desde logo maleza moita, é dicir, cousas que son responsabilidade do Concello arranxar. Entre os lugares que presenta maior dificultade, os nacionalistas sinalan o entorno do Adro do Caramiñal, cunha pavimentación inadecuada para o tránsito de persoas con mobilidade reducida. Hai lugares que presentan unha problemática especial, como é o caso deste Adro do Caramiñal e as zonas aledañas, para acceder, tanto para chegar aquí como para sair daqui, é moi difícil para unha persoa que teña mobilidade reducida, polas diferenzas de nivel, pola pavimentación absolutamente inadecuada e polas escadas, non, que separan esta zona do resto do concello. Nos parece que é unha zona que necesita especial atención, unha zona emblemática, ademais, pero como esta hai outras moitas con beirarrúas excesivamente estreitas, ou sen beirarrúas que fan perigoso ou que fan imposible o desprazamento para as persoas con dificultades de mobilidade ou incluso para carros con bebés. O único acceso que terían as persoas desta zona sería a través da Rúa Gasset, que sabemos que no seu cruce a través da Rúa San Roque, que sabemos que no cruce coa Rúa Gasset é moi perigoso. Ademais de eliminar os atrancos nas beirarrúas e garantir a seguridade nos accesos, os nacionalistas instan o Goberno a establecer zonas 30 e de plataforma única.